A Xunta licitou hoxe as obras de conservación e mellora de 13 estradas autonómicas o seu paso polo concello de Ourense por 2,8 millóns de euros. A conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue, presentaba hoxe ese investimento cuxa actuación central é a renovación integral da subida ao seminario, que supón 1 millón de euros. A previsión é iniciar estes traballos, que terán un prazo de execución de 8 meses, no mes de outubro. Actuaremos en 13 kilómetros de vías que se ven son de titularidade autonómica, teñen carácter estrictamente urbano. Actuaremos con reposición de firme en todas delas e actuaremos especialmente na rúa na que hoxe nos atopamos, na rúa Seminario. Mais de 1 millón de euros solamente nesta rúa Seminario, nestes medio kilómetro de vía, agora de titularidade autonómica, que pasará a ser de titularidade municipal unha vez se formalice ese convenio. A conselleira explicou que a través desta actuación vanse mellorar a conservación desas 13 rúas e avenidas integradas na trama urbana da cidade de Ourense, pero de titularidade autonómica, que suman unha lonxitude aproximada de 13 kilómetros. As empresas poderán presentar ofertas para executar as obras ata o 30 de xuño, de xeito que se prevén adxudicar en setembro para que comecen os traballos en outubro.